Opa, xentiña da boa. Imos pro forno. Hoxe toca postre, Hoxe temos o Padal 12. 180, velocidade segura. Que me decides? Así non arriscamos, non? Ruibarbo. Hoxe traballamos con ruibarbo. Moitos diredes, eso que carallo é? Agora me explicamos, tranquilo. Ademais, se non atopar, a ver que facemos. Porque quen ten que atopalo é o Rafiño, o Rafa Durán. Pastel de ruibarbo con amorodos. Amorodos. Temos aquí unha base follada, despois outra. Teño aquí dúas afeitas. Unha que vai a ser a base e outra que vou cortar unhas tiriñas así para meterlas así, cruzadiñas todas, vale? Depois ao final vades ver. Sabedes os americanos cando chejan unha casa a outra, non? Cando son veciños, que son os americanos. Ai, que somos os novos veciños que salen nas películas, non? E que chejan ca tarta de ruibarbo con todo eso en cuadradiños. Pois por aí vamos. Vamos a jalejizar a tarta de ruibarbos. E para eso, aparte dos ruibarbos e os amorodos, precisamos, para que macere un pouquiño o ruibarbo e os amorodos un pouquiño máis tarde, todo vai explicado no momento que imos facendo a receita, vos adianto. Precisamos azucre moreno, este é azucre avainillado, e aquí teño un pouquiño de maicena, un pouquiño de fariña de millo. E despois, o que queremos facer aquí é unha crema pasteleira con un pouquiño de leite, que imos a quentar un pouco, con 3 xemas de ovo. Aquí teño un pouco máis de azucre branco e aquí teño tamén un pouquiño máis de fariña de trigo, vale? De maicena. Ben, e faltanos o ruibarbo. Aquí teño un por si acaso, que sempre deixenme por aí, non vai a ser e tal, que me faja falta. Moitas veces as pastas veñen un pouco húmedas, entonces un pouquiño de fariña aquí sempre ben ben. E precisamos do ruibarbo. A ver que nos di o compañeiro, ese gran home viaxeiro que anda por toda Galiza. Moito anda, fai kilómetros, o tío, mi madriña querida. Aí atrás subindo unha zodia, subido. Iba el solo, a zodia así, toda pinzada. Por aí polo Mourón. Chegaba do Mourón, pasaba a Ares, chegaba a Miranda, e dai iba a Cabalo Blanco tirando para a Marola. Non me dixades a onde iba. Eu vim pasar, nada máis. E desde Sado, e ala vai. Rafa Durán, por onde andas, amigo meu? Cancelo está chevó, Cancelo reporteiro recadeiro. Hola, Xoanqui, amigo. Perdoa, é que son seguidores do programa que nos seguen por toda Galicia e nas redes sociais, e se nos queredes atopar, Cancelo está chevó, Cancelo, cerrar o Cancelo. Se queres ruibarbo, vouche levar o mellor ruibarbo de Galicia. Estou aquí, de feito, facendo un esforzo por atopar o ruibarbo, pero non sei como é, entón, pois non... Pero bueno, por certo, un chiste campestre. Sabes que fai Enrique Iglesias nun campo de trigo? Vivir con trigo, bailar con trigo, con trigo, con trigo... Enrique Iglesias. Ricardo, graciñas por recibirnos aquí en Chan de Brito, responsable de Horta do Val. Se digo algo mal, corríxeme, Nada, todo perfecto. Do Val Miñor. Eu xogo na casa, estou aquí encantado de estar con Ricardo. Ricardo, veño como reporteiro recadeiro hoxe a por ruibarbo. Que é o ruibarbo? Pois o ruibarbo é unha planta que se usa basicamente para facer mermeladas e pasteles. Aquí non hai moita tradición del, máis ben así americanos, franceses, todo isto, e nos a cultivamos un pouco por esta clase de clientes e ven tamén para facer mermeladas. É unha planta que se dá na primavera e no verán e que desaparece no inverno, basicamente. É de sabor doce, entón? Bueno, ten un sabor así, non sei, eu diría como unha especie de entremezcla de pesejo e plátano, bueno, ten así un saborciño peculiar, sí. Curioso, nunca probei o ruibarbo, vou probarlo agora, se me permites. Claro. Faise marmeladas, por exemplo, dixeches, E pastéis, repostería. Pastelería. Sí. Non sei que vai facer Xoanqui, xa o veremos na receita. Aquí vemos a planta enteira, pero cómese todo do ruibarbo. Non, o que se usa do ruibarbo é a penca, simplemente. A folla ten unha certa toxicidade, entón desbotamos e o que aproveitamos é a penca.
É tóxica a folla. Sí, ten unha certa toxicidade, sí. Como preparades na casa? Como... Nos, basicamente, o que facemos é mermeladas. Sí? Sí, usámola moito con amorodo, porque o que fai non é en si dar sabor, sino potenciar o sabor do amorodo. Xoanqui, Un pouco que se usa. voulle preguntar se lle vale, porque o mellor non lle vale. Vale o produto ou non? Vale perfectamente. Home, claro que sí, como non. Graciña, Ricardo. Imos estar atentos ao que fai Xoanqui. Moi ben. E a ver, está che bo, está che bo. Gracias. Oh yeah. Aquí os temos, os ruibarbos. Non están mal, Oye, pois, cheirar non cheiran, a verdade, pero ten razón este home. E como non son moi coñecidos e como efectivamente é o xeito máis tradicional de preparalos, imos preparalos así, con amorodos. Ben, vinde comigo. Vinde para aquí. Isto vou deixar aquí. Aquí teño os ruibarbos, vou coller un coitelo. E mirade, o xeito de limpalos. Cortamos por a penca, por abaixo, un pouco resumindo. Cando quitamos as febras da penca da acelga, igual. O que facemos é agarrar así e xa nos salen as febras que son moi fibrosas. De feito, por esta cara salen mellor, vedes. Isto que lle non temos que quitar. Si comenzamos por un lado, así, xa vai saindo. E despois polo outro, xa sale o resto. É moi doado, Non ten nada. Nos imos usar estes 4. E despois esta cara interior é donde máis ten, fijade, vedes, mirade. Eso é que xa se ve. E agora, se tocades, xa vedes perfectamente de que esta parte é moitísimo máis brandiña. Xa invita a quitalos, é dicir, non... E aquí queda este anaco, vedes? Bueno, pois este anaco lle damos a volta. Por aquí, agarramos así, e xa lle quitamos. Isto xa non pide. O que non pida non lle quitedes. Porque non busquedes aí, non escarrabedes que buscades sin el. Deu con eles, o Rafiña, vaya máquina o tío, Joder. A ver que lle pedimos a seguinte vez, porque a mí gustame desafiar. Dice, non vas a topar isto en Galicia. Non, a topo. Non sei, sabedes que o wasabi é un rábano, non? Fresco, que solamente hai en Xapón, ou eso dice. Hai en todos lados, pero auténtico se cultiva nun microclima de Xapón. Non sei, si desafiar. Dicir, oye, tráeme wasabi, aquí galego, a ver que pasa, a ver que digo, tío, que me decides. Vamos. Veña. Vale, fresiñas, as teño lavadas. Cunco. Aí vai, o vou deixar aquí. Isto, como picamos isto? En anequiños para dentro dunha tarta. Aproximadamente así van a quedar moi ben. E agora que vai a facer o ruibarbo no momento, seguramente o fixechedes algunha vez. Nunca fixechedes de coñer uns amorodos, picalos un pouco e poñerlle un pouquiño de azúcar por riba. Eu boto unhas pinguiñas de limón tamén. Entón todo eso empeza a formar aí unha salsiña abaixo brutal, non? O azúcar. Pois con isto imos a conseguir unha cousa así moi similar. Vale. E para dentro. Moi ben. Agora, azúcar moreno, todo para dentro. Vai. Unha culler. Azúcar aromatizado con vainilla, vale? Isto xa se mercan así. E se non, mesturades azúcar con vainilla en pó, colledes unha cullerada de azúcar por un chisquiño de vainilla en pó, vale? Un chisquiño nada máis, buscades a proporcionalidade nada máis, e tedes o azúcar, con vainilla. E listo. A fariña e remexemos. E imos a deixar isto aquí. Aí está. Ben. E mentras imos facer a crema de pasteleira, imos deixar repousar isto. Mira, ainda quedou, aquí vedes, unha febriña.
aquí vou retirala. Se aparece algunha máis, e de retirala tamén. Eso é. Postres doadiños, vale, moi fáciles, moita torta facemos, porque algo, hombre, pois xa acompaña, non? Fai, desde logo, con ingredientes máis sinxelos non podemos facer tampouco cousas. Cuidado, que isto solamente o facedes así, con ruibarbo, este é o caso, metedes a morodos e tal, e facedes a mesma historia, por exemplo, usando diferentes frutas, ou unha fruta un poquinho máis compacta e menos acuosa, como pode ser un plátano, e tamén vai. E os amorodos, por suposto, e que non falten. Vale, veña, listo. Aí. Fora estes cunquiños. Seguimos. Isto tamén fora. Vimos para aquí, mirade. Leite. Antes non vos lo dixen, que tiña aquí, quedoume atrás, unha pel de limón. Esta pel de limón, o que facemos con ela, é aromatizar un pouquiño. Oite, vale, que colle un pouquiño de sabor. Oye, que queredes meter canela? Metedes canela. Queres meter outro sabor? Bueno, pois, ahora mesmo hai augas aromatizadas a punta a pala, como se queredes, pois, auga de rosas, de azar, do que queirades. E aí, ora, sí que é certo de que isto está estudiado, non? A conxunción de sabores. Sabedes que non invento nada, que no momento que falou o tío, como che gusta, amorodos? Mirade que casualidade, Isto é casualidade, verdad que non teño nin idea. Pero, evidentemente, hai cousas que se relacionan, igual que o churrasco con un crioulo, e con a pataca. Bueno, pois, o ruibarbo cos amorodos. Adentro. O 6, aí, pouquiño a pouco, que vaya quedando. Fora e fora. E agora, o que imos a facer é separar e xuntar estas tres cousiñas. E para iso temos xa un cazo, porque despois imos usar este cazo para ir engadindo a leite. Imos engadindo a leite para formar esa crema pasteleira, vale? Entón, facemos aquí. Ben, cunco, xemas de ovo, as claras para a noite, para unha tortilla. Eso. Aí e aí. Para dentro. Leite quente, pero non fervendo. Cando traballamos con ovo, temos que buscar a temperatura que non pase, porque senón sabedes o que vai pasar despois, non? Vai nos callar e ala vai. E ala vai. Agora non lle teñades medo, a facer unha cremilla pasteleira, porque de verdade que unha crema pasteleira saber facela soluciona, non soluciona 500 postres. E non sei se me estou quedando corto. E cos que sabedes de música un pouquiño, xa sabedes, con 4 acordes que aprendedes, 1000 cancións, é certo, é certo. O rollo é aprendelos, sabelos combinar un con outros, non? E ter a velocidade nos dedos en unha guitarra e tal, pero 4 acordes dan... Pois nesto igual, na cociña exactamente igual. Dan para moito. Para a tortilla, a noite. Ben. Seguimos, ven por aquí. Isto fora. Unhas varillas. Tiña aquí dúas. Estas e máis estas. Estas son moi chuliñas e para manexar aquí abaixo gustanme moito. O azucre. E voltamos outra vez con un pouquiño de maicena, vale? Aí o temos. Listo. Remexemos, mesturamos así todo ben, E agora o leite estáse xa... Está poñéndose morna. No momento que comeza a poñerse morna, xa podemos incorporar. Imos para aquí o lume e sin parar de remexer. Vale. O 4.
quieto, non quero que ainda este en contacto. Como este en contacto ahora mismo, comeza a callar, e non nos interesa. E o leite ten que estar a esa temperatura que non pode ferver, pero sí que ten que estar o suficientemente quente como para poder formar. Pouquiño a pouco, a poucos. Ois, notas o limón, xa se nota, fíjate o pouco tempo que estivo, ostras, se notas moitísimo. Mola moito. É maxia, a cociña moitas veces e que dá tantas alegrías. Tantas alegrías. E cada vez máis. Mi madre, cando estemos xa fora do confinamento, que xa non tengamos que ninguna restricción e de noite vamos a salir todos aí, ¡buah! Cos fuciños así abertos. Hai que calmarse, Hai que calmarse, pero hai ganas de xuntanza, Hai moitas ganas de contar o vivido, as cousas boas, as cousas malas. Que foron moitas. O tempo perdido. Vamos, veña! Vale? Ben. Esta apagamos, 5, 7, 6, fora. E aquí eu teño 5, 6... Epa, non obedeces, ahora. 7. Vale, o único que temos aquí, agora mesmo, é que traballar un pouquiño e que colla o espesor dunha crema pasteleira, sin máis. Non sei, 5 minutos, máis ou menos, dándolle aquí orquestando un pouco, pois por aí andar ao labor. O que si non me quero apartar daqui, sabedes, e non vos vaiades. Podemos agora coller e podía dicir, bueno, vamos a coller para a masa. No momento de que isto comece a ferver, calla e despois xa non volves un mazacote e ala vai. Entón, darme, despois vos lo digo exactamente, o tempo que estiven aquí remexendo no número 7. Si teño que variar ou algo, pois vos lo digo. Todo, cada un das cousas que fago, vos lo vou decir. Pero agora non vos podo teñer aquí 5 minutos vendo como eu remexo isto. O chisco dun ollo, veña, agora. Mirad o que pasou aquí en 6 minutos estaría, non estuven máis. 6 minutos remexendo pouquinho a pouco. É o único que fixen, non hai que facer nada máis. E xa tedes a crema. Pero, bueno, casi decía, mirad o que pasou aquí precisamente polo ruibarbo. Vedes? E o tempo exactamente que estuven aí, desde que o bichedes, sumade 7 minutos e mirade o que pasou. Bueno, pois agora é cando incorporamos os amorodos. Que facemos con esta masa? Con esta masa imos a metela no forno para que endurezca un pouquiño, vale? 5 minutos. Aproximadamente 5 minutos, que son o tempo que me vai levar a mí en trocear esos amorodos para incorporar nos ruibarbo, vale? A masa, para que non le vede, é masa follada, por lo tanto, sabedes que como se fai a masa follada, é unha capa tras outra, no medio manteiga, que fai? Sube para arriba. Para evitalo, o que facemos é, pois pinchamos. E despois, estade atento, porque eu non é a primeira vez que teño que abrir o forno, porque aquí formas un bulto tremendo. Está mal pinchada, simplemente abrimos, taca, volvemos a pinchar e listo, sen problema. Abrimos e pechamos o forno, xa sabedes, me vou cansar de dicilo rápido, non andar con tonterías, non, porque vaise moito calor, e a partir de aí, bueno, os postres fastidianse moitos, pero que o aforro tamén é importante. Vale, listo, non? Listo. Imos para o forno. Veña. Aí vai. 180, uns 5 minutos. Vosotros xa o vedes, Comeza a coller unha cor torradiña e demais. Isto solucionado. Esta masa, dixemos, que é para despois, para encintar todo por riba, poñer así todo un enrexado, ben posteciño, todo un enrexadiño, despois cando teñamos montada. E agora, o que imos a facer con estes amorodos,
picalos. Han de chegados, bon, mira de pai. Aproximadamente, por aí vai o asunto. Isto o teño para despois. Ben. Como picamos? Vedes o ruibarbo? Pois aproximadamente unha cousa así. Se facemos así, xa o temos. As 9. Que ricas son, Outra cousa que podemos tamén, non hai horta tampouco sin amoredos agora mesmo. Na nosa Galicia, como mola. Que veñan os de Huelva agora, os de Lepe, non? A decir... Amorodos os nosos. Como os australianos, non? Que veñan os australianos a... Kibis os nosos, non? En inglés. A decir, que facemos galegos? Kibis os nosos. Elo, hai que presumir, elo. E os americanos, ruibarbo? Rui que? Nosotros tamén temos a que se chama Rui, aquí, o pequeno Rui. Ben, veña. Vale. Bueno, moi ben. Poñemos a mesa, vale, poño a mesa. Hai que forrar movimientos, Veña, vai para dentro. E agora vou ir ao forno a ver como está iso. Se o teño xa o quito. E se non, me esperades eses 3 minutos que han de faltar, ese chisquiño dun ollo, e xa saco a masa perfectamente cocida, Sin fallo. Vou deixar isto xa limpiño, así. Lavar as mãos tamén. Bueno, vedes, vale, volvemos a misturar. E agora, eses 3 minutos que han de faltarlle a masa, ven, vamos, de perlas, para eses 3 minutos que precisa esta fresa. Vou mirar o forno, vale, chicos? Veña. Aí está. Boa, que virguería. É que eu recendo xa o di todo. Xa. É que non a coña. Efectivamente. 3 minutos teñen a culpa. Vémonos agora. A crema pasteleira. Vamos estirando. Toda, E botamos aí no fondo e listo. Vale? Está collendo forma, como mola. Veña, agora con moito cuidadiño, vale? O que facemos é cubrir todo o fondo. Así. Está boísima, Tedes que facelo, por favor, facedea, porque va de repetir. E depois xa vedes, a ver, non é excesivamente caro, é bastante natural, non leva tanto azúcar como outros postres e demais, non? Non sei, ten xeito, ten moitas posibilidades. Por iso pareceunos moi interesante para que traballedes vosotros na casa, non? Este tipo de tortas dá moita vida. E agora ven a segunda parte. Que podemos decir, esa podemos evitar, sí, vale, podemos evitar. Pero é como unha empanada. A mí a empanada, cando a empanada é boa, que ten unha masa destas crocantes, sabedes? Que está ben feitiña, que é finiña. Eso, oye, as esquiniñas, despois, todo o que lle poñemos por enriba, eso é brutal, está riquísimo. E non aquí imos a darlle importancia tamén esas cousiñas, Collemos a outra masa que temos, facemos unhas tiras, vale? E veña, comezamos de aquí a aquí, polo centro. Despois recortamos, así nas esquinillas, os que sobran e tal. Ahora vamos así apoyando. Vale, unha. Dúas. Despois recortamos, vale? Imos meterlle unha reixa. Así, hasta aquí. Ben.
e fora. Esta hame de chejar para este de aquí ao lado, ves? Así e así. Facedeo, Non pasedes por alto este paso. É masa follada, polo tanto vai subir un pouquiño. Unha cousa que vou a facer é, que non vos lo dixen, pero vou facelo, porque creo que vou a pedir. Cando este a mitade de cocción, vou pintar un pouquiño. Vou bater un ovo, vou sacar un segundiño, vou coller unha brochiña e todas estas tiriñas vou nas pintar, para que colla unha cor, pois torradiña, esa apetecible, sabedes? Veña aquí quedando dúas. Unha e outra. E listo. Imos. Temos o forno quente. 180 grados. Uns 40 minutos, 35, 40 minutos aproximadamente. O vades a ver vos, No momento que comeza a torrar xa todo, que xa vedes que aquí se evapora gran parte deste líquido e demais, temos a tartiña, toda esta tarta, todo este pastel feito. Bueno, amigos, amigas, vémonos na esquinilla na mesa, disfrutando. Vou facendo un café agora, non tardo nada. Unha italiana, que isto vai agora, antes de cear. Aí de papá, ata agora. Para adozarnos o día de hoxe, imos facer unha torta de ruibarbo e amorodos. Nun cunco mesturamos o azucre moreno, o de vainilla, a maicena e incorporamos o ruibarbo limpo e en anacos. Deixamos repousar 20 minutos e incorporamos os amorodos. Nun cazo mesturamos as xemas, o azucre, a maicena e imos engadindo o leite aos poucos, e sen parar de remexer ata ligar a crema pasteleira. Estendemos a masa nun molde, pinchámola e enfornámola 5 minutos, retirámola, estendemos no fondo a crema pasteleira, incorporamos o ruibarbo e os amorodos. Pechamos cunha reixa de masa follada pintada con ovo. Enfornamos 40 minutos a 180 graus e listo para comer. Boísima, só o arrecendo, non teño nin que probala. Mirade, isto... mira, esta é unha fresa, aí, talladiña con un coitelo e demais. Chámase carving. O carving é unha técnica lexendaria china, non? Despois pasou a Tailandia, agora esténdese un pouquiño por Sudamérica, que é facer, pois, esculturas e o tallase en verduras e en froitas. O ruibarbo non se pudo facer moito sobre esta técnica, ou polo menos non se intentou. Pero cuidado, que teño aquí o compañeiro Luís, tráeme para aquí as sandías que acabas de facer, anda. Mirade para aquí. Isto é unha virguería, non me digades. Bueno, presento por aquí o gran Luís, o que fai todas estas virguerías. Ei, esta tartiña de ruibarbo, sempre, son 40 minutos de forno e xa vedes, nada, 2 cazolas. Vémonos. Un biquiño moi grande e ata outro día. Chao. Gracias, compi. Virguería, tío. Chegou.